O Concello de Boiro remata as obras de condicionamento da capela do Pazo de Goiáns. Avanzan así na rehabilitación da zona, sendo o próximo obxectivo o lagar. O Pazo de Goiáns avanza na súa rehabilitación total. O Concello ven de rematar o acondicionamento da capela e do corredor que a conecta co inmoble principal. As actuacións na capela superan os 110.000 euros, financiados polo goberno local e a Deputación da Coruña. Dende o Concello salientan o obxectivo de recuperar pouco a pouco o patrimonio material que inclúe a finca do Pazo de Goiáns. Tendría un valor de 110.000 euros. Para nós é super importante ir recuperando todo o patrimonio que temos nesta finca, ou empezamos a facer tan pronto entramos no goberno ca renovación do propio Pazo, e agora actuouse tamén sobre esta capela e tamén o acceso, o tellado de acceso que vai entre o Pazo e a propia capela. A intención deste goberno é ir recuperando pouco a pouco todas as edificacións auxiliares que ten esta finca. Tamén estivemos actuando sobre a propia finca, porque foi unha actuación moi importante, e tamén acabamos de finalizar tamén o ano pasado, a finales do ano pasado, pois o paseo sobre o estuario do río Coroño, que vai desde o centro urbano e ven por dentro da finca hasta este Pazo. Como seguinte obxectivo, o alcalde marca a rehabilitación do lagar do Pazo coa intención de avanzar no aclimatamento da zona. E a intención, a próxima obra que queremos acometer con a axuda da Diputación, por iso estaba falando co vicepresidente, é o lagar que temos aquí pegado, un lagar de sidra que está pegado a esta capela, tamén unha vivenda e tamén as caballerizas, non? Que sería, desde aquí onde estamos a capela, xusto hasta a entrada propio do Pazo. Esa é a próxima actuación que queremos facer, porque xa queríamos arreglar todo o que é a entrada hacia o Pazo, deixala toda totalmente rehabilitada. Despois ainda non quedan 3 instancias, nos quedan as cocheras, nos quedan tamén a Casa dos Caseiros, e nos queda xa, creo que é unha obra que vai ser importante, que vai ser recuperar o lagar grande que temos, que ten un valor moi grande, que era o lagar do viño, non? A nosa intención é que nesta legislatura podamos xa cerrar o círculo e que todas as estancias desta finca estén todas rematadas para que non teñan unha degradación e podamos ter o risco de perdelas. Na visita participou o vicepresidente da Deputación, contento coa inversión realizada polo ente provincial. Remarca así a importancia de Boiro e das súas instalacións a nivel comarcal e da provincia. Non é fácil ter este espazo patrimonial, pero tamén natural que ten o Concello de Boiro en bo estado, e evidentemente para un concello sempre é gravoso ter un mantemento deste espazo nestas condicións que son auténticamente formidables. Eu creo que teñen un patrimonio que xa non é só o patrimonio do Concello de Boiro, senón que é unha referencia para facer multitude de eventos a nivel comarcal, pero tamén a nivel provincial. De feito, a Deputación da Coruña xa estivo aquí en diferentes ocasións, en breve volveremos a estar aquí, e evidentemente sempre é un gusto ver unha alcaldía e unha corporación preocupada por conservar o patrimonio e sobre todo por poñelo ao servizo da sociedade, non? Estaba comentando antes o alcalde que, este espazo xa é unha referencia para paseos, para todo tipo de actividades. Agora o Concello de Boiro buscará seguir rehabilitando pouco a pouco o espazo que rodea o Pazo. Afirma o alcalde que se deberá compaxinar, iso sí, con outras labores municipais para unha obra que pode chegar a superar os 200.000 euros. E nós xa temos proxectos redactadas de todas as instancias. Agora o que estamos facendo é traballando buscando a financiación para leválas de forma coordinada e finalizalo, como ben dicía antes, o caso que temos que ir tocando administración a administración, porque, o Concello temos as nosas limitacións, temos outras inversións que temos que facer, que é prestarlle tamén servicios de saneamiento, de agua aos veciños, e tendemos que ir poñendo tamén diñeiro, como non podía ser de outra maneira, parte do Concello, pero buscando tamén as axudas de outras administracións.